E tanto, David. De feito, un equipo de enfermaría do Hospital de Ourense recibiu un prestixioso recoñecemento por reducir a ansiedade dos pacientes que se van someter a unha operación cirúrxica. Quedaron finalistas nos coñecidos como os Premios Goya da Enfermaría. Un quirófano é territorio hostil para un paciente. Eu son Alba, unha das enfermeiras que vai estar con ustedes, vale? Para combater a ansiedade que xera someterse a unha operación, o equipo de enfermaría da área cirúrxica de Ourense propón unha sesión educativa co paciente uns días antes da operación. O que máis se inquieta, sobre todo, é o momento de espera da súa familia. As súas familias están vivindo momentos de incertidumbre, a veces hai un diagnóstico oncolóxico detrás da operación, entonces esos momentos de que me vai ocorrer en torno ao proceso quirúrxico, que lle van a contar a miña familia, voume a sentir acompañados. Puxeron a idea en práctica, un ensaio clínico con 184 pacientes, uns asesorados e outros non, e concluíron que ese acompañamento previo reduce a ansiedade, baixa a tensión arterial e mellora a percepción do estrés ambiental dos pacientes. Valorámoslo mediante unha escala de ansiedade, pasamos unha escala prequirúrgica e outra posoperatoria e vimos que os niveles de ansiedade descendían. A investigación quedou finalista nos premios Enfermería en Desarrollo que se entregaron no Teatro Real de Madrid. Ao final o traballo é para o paciente, entonces nós o que pretendemos é eso, humanizar o proceso quirúrxico. A súa categoría presentáronse preto de 300 traballos. Gañou un proxecto madrileño sobre a planificación das decisións sanitarias.